Se a situación da confraría da Pobra xa era moi delicada, o incremento do furtivismo durante este verán venlle dar a estocada final. Temos unha entrada masiva de furtivos que se nos está levando o de agora máis o do futuro, porque é o que máis nos está preocupando, que se nos está levando a cría. E iso é deixarnos sin nada para o futuro. É unha situación totalmente lamentable. Vos xa sabedes como está a cofradía, porque sodes sabidos de como está. E agora levamos 2 meses que, debido á situación, temos os guardas en ERTE. Aquí os povos xa sabes que se enteran a xente todo enseguida e, bueno, pois veñen de todos os lados masivamente. Bandas organizadas, os furtivos de sempre e bandas organizadas. Ademais do reforzo das quendas de vixilancia que están a realizar os propios mariscadores, a confraría solicita a intervención da Consellería do Mar, demandando maior presenza do Servizo de Gardacostas e da Policía Autonómica. Temos medo, realmente temos medo. Nós estamos nas playas ao mellor hasta as 4 da mañán e temos medo, nos sentimos con medo. Temos o apoio da Policía Local e da Garda Civil, eso é verdad, nos están axudando moitísimo, pero votamos de menos a autonómica. Votamos de menos a autonómica polas noites, votamos de menos a autonómica, votamos de menos a Consellería, a Xunta con nós, que realmente son os que tiñan que estar aquí implicados neste problema. Por outra banda, o Opósito xa ordenou aos seus abogados a tramitación das denuncias pola vía penal ante o incremento das ameazas e a falla de efecto das sancións administrativas. Agora xa sei onde vives, xa sei que coche levas, vouche matar, como me pasou o sábado pasado, vouche matar, non sei que. E iso, entonces xa desde a cofradía se tomou a decisión de non facer denuncias administrativas, vamos pasar ao penal, porque isto non se pode consentir, non podemos estar así. Por último, apelan tamén á concienciación da cidadanía e do sector da restauración, animando a non adquirir este produto extraído ilegalmente que non conta con control de trazabilidade nin as mínimas garantías sanitarias. En esta época o noso pobo se triplica, se cuatriplica, hai moitísima xente e eles aproveitan pois calquer persona que ven queso para ofrecerlle o marisco. E apelamos a eso, a que a cidadanía se dé conta de que é o noso traballo e que necesitamos vivir desto, que vivimos desto e que, sobre todo, a salud deles é máis importante a veces que incluso que o noso traballo. Nós agora mesmo sabemos onde están, que fan co marisco, porque cando os asediamos un pouco, métenos no contenedor, deixanos abandonados e recolle no... E iso para a salud non é bo. A veces queremos aforrar un pouquiño e non é... E despois o problema desto, que eu sempre o digo, é que cando hai un problema de salud, o que ten o problema non vai dicir que lle comprou a ameixa a un furtivo. Lle vai dicir que comeu unhas ameixas, pero non vai dicir de onde saliron. E iso non nos favorece a nadie.